deste ano foi o aniversario de Gumersinda máis triste para a familia. O 26 de febreiro cumpriu 88 anos lonxe deles. Tres días antes, desaparecera sen deixar rastro. Era viúva. E ata aí pouco máis de 2 anos vivía soa nesta aldea de Barroso en Avión. Pero daquela a memoria comezara a fallarlle. Tiña Alzheimer. Por iso, un dos fillos e a súa muller decidiron mudarse a vivir con ela. Físicamente estaba ben, sempre activa, non tiña parada. Gustáballe moito camiñar. Saben o ben os pouco máis de 30 veciños da aldea. Ás veces saía con algún familiar e outra soa. Nunca se perdera, nin lles dera ningún susto. Ademais, aquí en Barroso, todos coñecían a súa enfermidade, estaban pendentes dela cando a vían pasar. Pero hai agora 2 meses, ocorreu o inesperado. Eran preto das 5 da tarde cando Gumersinda chegou a casa despois de dar un paseo co fillo. Ao pouco tempo, quixo volver sair. Ía ata o galiñeiro que teñen a escasos metros da casa e onde estaba a súa nora dándolles de comer as pitas. Vírona camiñando preto do galpón, acompañada do seu can. Pero xa non chegou a entrar, ni tampouco se soubo máis dela. Gumersinda ia vestida con pantalón e xersei negros. E levaba con ela o paraugas marrón que lle facía de bastón. Ás poucas horas da desaparición funciona xa o operativo de busca. Familiares e veciños traballan man a man coas patrullas da Garda Civil, efectivos de Protección Civil e voluntarios do Concello de Avión. Durante días, búscana tamén con cans, lanchas e cun helicóptero dende o aire. Revisan palmo a palmo a aldea de Barroso e os lugares próximos. Miran no monte, e nos cantís, na beira dos ríos e mesmo no embalse de Alvarellos. A esperanza de atopala con vida diminúe cando aparece o can que supostamente a acompañara no seu paseo. Os intentos porque o animal dea co seu rastro resultan inútiles. Dous meses despois non hai ningunha pista do seu paradoiro. Agora xa só a buscan os seus achegados que se resisten a aceptar que non apareza. A familia xa non descarta ningunha hipótese, mesmo que fora unha desaparición forzosa. Apenas teñen esperanzas de atopala con vida. Saben que é demasiado tempo para unha persoa na súa condición, pero precisan atopala e piden a colaboración de todos para poñer fin a tantas semanas de angustia.